como estades? Ben, non escoito nada. Como estades? Moi ben, moi ben. Mirade, hoxe estamos aquí para contarvos unha historia que de seguro quedará gravada na vosa memoria. Alguna vez ouvistes falar dun porco de Trasmonte? Vivides aquí en Cedeira, non sabedes que hai un porco en Trasmonte? Sí? Ah, bueno, menos mal. Pois hai un porco efectivamente en Trasmonte e vos imos contar a historia deste porco de Trasmonte. Pois a historia trata dun porco bravo de orixe madrileño que un bo día decidiu fuxir da agobiante vida na cidade. Quería buscar un lugar máis tranquilo no que calmarse de tanta ansiedade. Así foi como camiñando chegou ata Cedeira. Pero, aínda non satisfeito de todo, coa aparente calma da vila, decidiu seguir o seu camiño un pouquiño máis monte arriba. Así, por fin atopou o que estaba a buscar, un lugar moi tranquilo no que poderse instalar. Foi Trasmonte o lugar que elixiu para vivir, e xa lonxe de Madrid, de novo volveu a sorrir. Algún de vós coñecerá Trasmonte. É un lugar tranquilo do outro lado da ponte. Como xa vos comentei, dende Madrid veu camiñando. Gustáballe moito andar, xa o estaredes imaginando. E así foi como o porco madrileño, do que tampouco creo que non vos dixen o nome, que era Xaquín, pasou a ser coñecido como o porco de Trasmonte, ou o porco andarín. Pero ademais, Xaquín tiña outra paixón, e nesta outra faceta era todo un campión. Todo o día cantaba e nunca desafinaba, sempre estaba contento cando de cantar se trataba. Tanto lle gustaba cantar que un pensamento da súa mente non podía afastar. Quería ter a súa propia banda de rock and roll, el sería o vocalista. Gustáballe imaginar como sería a súa vida cando fose un gran artista. Quen quere escoitar a Xaquín cantar? Ui, non escoito nada. Quen quere escoitar a Xaquín cantar? Xa o tiña todo pensado para o seu soño cumprir. Dende Trasmonte ata San André de Teixido tiña que ir. Por todos os lugares polos que fora pasando, músicos iría buscando. E así deste xeito, anda que te anda, pronto tería a súa propia banda. Que instrumentos credes que precisa Xaquín para a súa banda? A ver, que non escoito. Que instrumentos? Unha guitarra, unha arpa, non, arpa non, un saxofón, unha batería, un triángulo, unha caixa chinesa, tampouco, un acordeón, unha travesera, un clarinete, unha silla. Moi ben, temos por aquí os instrumentos da banda que precisa Xaquín. Pois sí, o porco de Trasmonte tiña que atopar principalmente guitarra
guitarrista, tecladista e batería. Pero iso non era todo o que quería. Desexaba unha banda máis completa. Así que incluiría saxofón, acordeón, frauta, clarinete e incluso trompeta. Xaquín emprendeu o seu camiño unha soleada mañá de sábado ben cediño, baixo a atenta mirada de veciñas e veciños. As xentes de Trasmonte polo baixiño murmuraban: atopar músicos aquí, coitadiño, pero pa onde vai este pobre porquiño? Xa voltará co rabo entre as pernas o parviño. Xaquín, axeno a todos estes comentarios, arrancou con paso firme e decidido. Cumpriría o seu soño e diso estaba moi convencido. O primeiro lugar ao que chegou foi o Cobo. Ali no Cobo preguntou ás súas xentes: sabedes tocar algún instrumento no Cobo? Ou sigo camiñando e no seguinte lugar probo? As persoas do Cobo respostaron: aquí no Cobo temos unha habitante que toca o teclado dun xeito elegante. Na banda era moi importante. Así que, despois de comprobar que a habitante tocaba o teclado dun xeito elegante, rapidamente a convidou a unirse a él na súa búsqueda de músicos de camiño a Santo André. Xaquín e a tecladista camiñaron e camiñaron e chegaron ao Calvario. Ali o porco preguntou: no Calvario a xente con algún instrumento é competente? O que os calvarienses respostaron: ai, temos unha veciña no Calvario que toca a guitarra dun xeito extraordinario. Anda, unha guitarrista. O porco de Trasmonte non collía en si coa ledicia. Pediulle que tocase a guitarrista do Calvario para comprobar que o facía dun xeito extraordinario. maneira moi correcta. Xaquín e as súas dúas novas compañeiras camiñaron e así chegaron á Arrasa, onde os veciños preguntaron: en Arrasa a xente toca algún instrumento de xeito decente? Os habitantes da Arrasa miráronse e dubidaron, pero finalmente lembraron
atoparon. En Arrasa temos un acordeonista que cun acordeón na man volves un gran artista. O porco estaba tan feliz que non podía cometer ningún desliz. Polo que quixo comprobar se a acordeonista, tal e como os veciños decían, era tan artista. Toda dúbida se evaporou. Xa tiña acordeón, o cal lle facía moitísima ilusión. O porco e as súas novas compañeiras continuaron camiñando. Non podían permitirse facer ningún descanso. O seguinte lugar polo que pasaron foi Chimparra. En Chimparra moitos lugareños non había, pero algún que atoparon, esperanzados, lle preguntaron: "Tocades aquí algún instrumento ou imos marchar de baleiro?" E os chimparreños respostaron: "Aquí en Chimparra temos unha moza que toca a batería con ritmo, paixón e moitísima enerxía." Caramba, era xusto o que Xaquín precisaba. Con ter tan pronto batería sí que non contaba. Xaquín pediu á rapaciña que tocara unha peciña. Escoitouna atentamente, non tardou en certificar que mantiña o pulso correctamente. Xa non puido deixala escapar. Coa nova incorporación seguiron camiñando sen maior dilación. Moi animados e con paso firme, rapidamente chegaron á Baía de Cortes, onde tímidamente preguntaron: "Temos algún músico na Baía que toque algún instrumento? E o máis importante, que o faga con talento?" As amigables xentes da Baía de Cortes contestaron de contado: "Aquí na Baía de Cortes temos unha saxofonista que toca o seu instrumento dun xeito virtuosista."
saxofonistas coitaron tocar non a puideron rexeitar. Xaquín grandes éxitos predecía coa saxofonista da Bahía. A seguinte parada foi na Cruz dos Carrís. Ali habitantes non atoparon, pero un son suave ao lonxe escoitaron. Era unha trompeta. Que fermosa melodía! Por entre a vexetación apareceu unha trompetista de súpeto e de forma imprevista. Aquí temos unha flautista que toca e a todo o mundo conquista. Efectivamente, cando a flautista tocou, a Xaquín e as súas amigas conquistou. Xa estaban chegando, un clarinetista toparon que estaba practicando. Xaquín mirou ao clarinetista abraiado e preguntoulle esperanzado: "Señor clarinetista, atopalo tocando aquí foi un pouco unha situación que me despista." O clarinetista contestou: "Sempre quixe nunha banda de rock tocar, pero ninguén me quere contratar. Aquí sigo practicando por non ficar na casa chorando." Xaquín non podía crer o que acababa de suceder. Con emoción escoitou o que o clarinetista tocou, para así decidir se na súa banda o podería incluir.
escoitou, Xaquín por fin confirmou: con este clarinetista xa tiña a súa banda lista. Todos xuntos chegaron a Santo André e xa non eran nin unha, nin dous, nin tres. Eran toda unha banda, a banda de Xaquín, o porco madrileño, que cumplir o seu soño puxo todo o seu empeño. Non perderon o tempo e puxéronse a ensaiar. Nuns cantos días xa estaban preparados para o concerto debutar. E esta, amiguiños e amiguiñas, foi a historia do porco Xaquín, o porco roqueiro cantante andarín. Se algún día ides por Trasmonte e música rock escoitades, será a banda de Xaquín ensaiando e podedes estar ben seguros de que a vida están gozando. Queredes escoitar a banda de Xaquín actuar? Oi, que poucas ganas, non escoito nada. Mais alto, queredes escoitar a banda